Un caso importado dende o Brasil podería ser a orixe do rebrote da COVID-19 na Barbanza. Na comarca detectáronse un total de 9 positivos que fixeron saltar todas as alarmas. O repunte de infeccións produciuse na fin de semana na que se reactivou a liberdade de mobilidade en todo o Estado español. Que tal? Moi boa noite. Como lles dicíamos, as alarmas saltaron esta fin de semana na Barbanza despois de que o Sergas detectara o brote de COVID-19. Son 9 novos positivos, 8 en Ribeira e un na Pobra do Caramiñal. Dende a Consellería de Sanidade apuntan a que a orixe do foco podería ser un caso importado dende Brasil. A volta á normalidade en Galicia deixa o primeiro rebrote por COVID-19 en Barbanza. Segundo informou o Servizo Galego de Saúde, foron un total de 9 positivos, 8 en Ribeira e un na Pobra do Caramiñal. Todos os infectados que non precisaron atención hospitalaria están illados e controlados nos seus domicilios. Todos os pacientes, os 9 pacientes con probas positivas, a súa sintomatoloxía é leve, se todos atopan en domicilios, lóxicamente en illamento domiciliario, pero ninguén deles precisou atención nos hospitais. E os concellos nos que residen estes casos son el Concello de Ribeira, 8 dos 9 casos, e a Pobra do Caramiñal, un dos 9 casos que están agrupados neste clúster. Todos os pacientes que deron positivo despois das probas realizadas estiveron en contacto co primeiro dos infectados, ao parecer un veciño da comarca que regresara do Brasil a través de Lisboa. O pasado venres fíxose unha proba PCR que deu resultado positivo como consecuencia deso, despois do traballo de enquisa, do análisis dos contactos que se leva a cabo, pois onte 2 deses contactos tamén tiveron resultado positivo, por tanto tivo que seguir traballándose pois co rastreo, coa búsqueda destos contactos. Durante estes días realizáronse tamén probas PCR a outras 74 persoas máis. Todos deron negativo, aínda que 8 están pendentes dos resultados definitivos. Segundo informaron fontes de sanidade, todas elas seguen baixo vixilancia. Ao parecer, todos pertencen ao círculo familiar e de amizade da familia en que se rexistrou o primeiro dos casos. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, referiuse tamén esta mañá en Porto do Son a este rebrote de COVID-19 en Barbanza. Segundo el, este foco ven a mostrar que non se debe baixar a garda, facendo unha chamada de atención á poboación a extremar as precaucións e a cumprir as normas hixiénico-sanitarias impostas para tratar de minorizar estes riscos. E isto que nos demostra que non se pode baixar a guardia, e sempre avisamos que era posible que isto pasase, e o que temos que facer é primeiro extremar as precaucións, seguir cumprindo todas as normas hixiénico-sanitarias para minimizar estes riscos, e segundo, se se produciran, bueno, pois aí están os servicios públicos de saúde da Xunta de Galicia para detectalos e intentar telos controlados e atallalos, pero non estamos libres desto e, por lo tanto, unha chamada de atención unha máis a que non esquezamos nunca que o virus sigue aí. É certo que os datos melloraron moitísimo, pero teñen que seguir mellorando moitísimo máis. A aparición deste foco de contaxio foi unha das razóns que levou o Executivo pobrense a suspender de urxencia as fogueiras que estaba previsto celebrar mañá pola noite na praia dos Areos. A pesares de que dende o Concello sinalaron de que sería un evento cun risco moi baixo de contaxio debido á organización e ás medidas estritas de seguridade que se ían impoñer, decidiron cancelalas. O Goberno municipal pidelle tamén a todas aquelas persoas que vayan celebrar de maneira privada estas cacharelas que cumpran coa normativa sanitaria, apelando á responsabilidade. A día de hoxe, en toda a área sanitaria Santiago Barbanza, tan só hai un paciente ingresado por COVID-19. Está no Clínico de Santiago en hospitalización convencional. Non hai ningún ingreso na unidade de cuidados críticos. É un dato alentador que se repite dende o martes da pasada semana. En canto ao número de altas acumuladas nesta área sitúase nas 1.725 e a cifra de PCR realizada sitúase xa por riba das 25.000. Na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés permanecen estables os casos activos por coronavirus. Por terceiro día consecutivo esta área rexistrou hoxe 8 positivos. Todos os pacientes evolucionan nos seus domicilios. Dende o inicio do plan de continxencia nesta zona superaron a COVID-19 un total de 893 persoas. Pola contra, 16 perderon a vida. A área sanitaria de Pontevedra e o Salnés continúa así rexistrando os mellores datos do coronavirus en Galicia. Os
Sergas insiste na importancia de seguir utilizando o 061 só para casos graves ou emerxencias. Para calquera dúbida sobre a pandemia poden chamar o 900 400 116. O inicio do verán deste 2020 chega marcado pola reapertura da mobilidade entre comunidades autónomas despois de 3 meses en estado de alarma pola pandemia. Esta opción xa se deixaba notar hoxe nun dos destinos máis populares de España, Sanxenxo. Ali xa está todo preparado para recibir os visitantes. Hai pouco máis de 24 horas que se recuperou a mobilidade entre comunidades autónomas tralo estado de alarma, pero xa esta mañá atopar no paseo de Silgar un veciño de Sanxenxo era misión case imposible. A vila xa recibiu os primeiros visitantes. Había ganas de sol y sobre todo de salir y bueno, la verdad que bien. Nada más que pudimos viajar, viajamos. De reencontrarnos sobre todo, sí. Tras 3 meses confinados, moitos fieis a Sanxenxo non dubidaron en poñerse en marcha cara a vila a gozar das súas vacacións, conscientes, iso sí, da situación actual. De momento está tranquilo, a ver si la gente se comporta, a ver si tenemos suerte. Sí, bueno, hombre, hay que ir con precaución, lógicamente, pero bueno, también hay que intentar apoyar los negocios y que todo vuelva a la normalidad. Mucho respeto, además, yo ya soy un hombre de riesgo por la edad. Entonces tengo que cuidarme porque quiero seguir cobrando la pensión. Uno tiene que dar el beneficio de la duda a las personas que sean conscientes. Conscientes, pero sen medo e decididos a gozar do seu destino favorito para aproveitar o recén estreado verán. Confinado en Santiago de alguna manera, pues después de 3 meses ya cansa, ¿no? Uno tiene ganas de moverse y estoy muy contento, la verdad. Además ver a los amigos y todo esto. Y se está de maravilla, la verdad, Se está muy bien, por aquí se pasa estupendamente. Estamos de hotel. Nada, esta semana y para desconectar un poco y volver para casa. Lo podemos vivir con miedo, pero sí con precauciones. Una cosa es vivir con miedo y una cosa con precauciones, y cumpliendo la ley. Ademais das prazas hoteleiras, en Sanxenxo hai contabilizadas ata 11.000 segundas residencias, un tirón turístico innegable que agardan sirva de revulsivo para a economía local. Por todo, son beneficiarase dunha liña de axudas de vicepresidencia para a posta en marcha dunha brigada para o control da ocupación nas praias. A medida afectará os areais de Ornanda, Coirá, Agueiria e o Cruceiro. O vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, chegouse esta mañá a Portodosón para coñecer de primeira man o proxecto impulsado polo Concello, que permitirá a posta en marcha de 3 brigadas municipais que se encargarán do control da ocupación nas praias do municipio. A achega por un importe duns 23.000 euros permitirá a contratación do persoal e o material necesario para poder realizar esta tarefa. De agradecimiento por esta axuda de casi, nos pedimos 28.000 euros, que é o que nos fai falta para contratar esas personas para facer 3 brigadas, xunto cos seus vehículos, tamén a señalización que poñemos en todas as playas para, aproveitando o eslogan sentidiño que a xente respeta. O vicepresidente da Xunta destacou a proposta do Executivo sonense, que se acolleu a esta convocatoria de axudas para a mellora das súas infraestructuras turísticas. Con ese esforzo que faremos entre todas as administracións, que este ano é imprescindible, que nos vai permitir, ao final, agora que estamos ao principio do disfrute das praias, poder seguir usándoas con estas novas condicións, pero creo que todos e todas as damos por ben empregados, se nos permite ter ese verán seguro despois de todo o que temos pasado, pouco a pouco seguir dando pasos, non dar ningún paso atrás, e para eso hai que estar convencidos e insisto, os usuarios das praias teñen que ser os primeiros interesados en que estas normas se respeten, porque polo ben de todos e para permitirnos ter un verán tranquilo e seguro. Ademais de Portodosón, tamén se beneficiarán desta liña de axudas concellos como Aboiro, onde se adecuará un espazo destinado a estacionamento de vehículos na praia de Barraña, Ribeira, coa mellora da accesibilidade ao mirador da Pedra da Rá, Noia, coa sustitución do sistema de alumeado público ornamental na igrexa de San Martiño, Outes, coa sinalización turística dos recursos naturais e patrimoniais, ou Muros, que investirá esta achega na mellora da accesibilidade á praia de Ventín, en Abelleira. Proxectos todos eles que no seu conxunto suman máis de 175.000 euros.
Os concellos de Meis e Meaño non terán pediatra durante os meses de verán. Os pacientes derivaránse ao Centro de Saúde de Baltar en Portonovo. Segundo o Sergas, alí estarán disponibles 3 pediatras que garantirán a atención de luns a venres, ademais dun equipo multidisciplinar de profesionais especializados en pediatría. Dende a área sanitaria Pontevedra-Salnés explican que esta medida deriva da falta de pediatras que existe a nivel autonómico e estatal, pero insisten en que esta estrategia garante a cobertura para a poboación desta zona. E seguimos falando de sanidade porque o consultorio de Paradela en Meis continuará polo de momento pechado. O Sergas explicou que polo de momento non se retomará a atención sanitaria por mor da COVID-19. O centro meisino non cumpre cos requisitos mínimos para desenvolver a actividade asegurando a minimización de riscos para os traballadores e os pacientes. Dende Sanidade sinalan que no consultorio non hai posibilidade de habilitar unha sala de illamento, de establecer dobres circuitos ou de dispoñer de persoal de soporte que realice unha triaxe á entrada. Insisten, iso sí, en que se trata dun peche provisional e preventivo, pero que o plan de reactivación asistencial é flexible e reversible para adaptarse á situación epidemiolóxica de cada distrito sanitario e poder responder ás súas necesidades. A Xunta de Galicia, a través da Consellería de Infraestructuras e Mobilidade, vende adxudicar as obras de mellora dos accesos aos complexos da área hospitalaria da Coruña, entre os que se atopan o do Barbanza. As actuacións, cun orzamento total duns 825.000 euros, iniciaránse o vindeiro mes de xullo. Na maioría dos casos, as obras teñen como obxectivo o reforzo da seguridade viaria e a accesibilidade nos contornos destes hospitais, favorecendo a mobilidade tanto de pacientes como de todo o persoal sanitario que se achegan cada día ás instalacións destes hospitais. No caso de Ribeira, ademais da mellora do firme, tamén se acondicionarán os aparcadoiros e as beirarrúas. Catoira queda este ano sen Romaría Vikinga. O goberno local tomou esta decisión pola incertidume provocada pola alerta sanitaria. Ademais, aseguran que as normas ditadas pola Xunta xeran unha grande incerteza para a celebración deste tipo de eventos, máis aínda para os que son especialmente multitudinarios, como é o caso da Romaría. O Executivo explica que toman esta medida por responsabilidade, xa que non contan co tempo suficiente para preparar o evento con todas as precaucións necesarias en materia sanitaria, nin cos recursos económicos, materiais e persoais necesarios para facer cumprir as normas. No lugar da multitudinaria Romaría, o Goberno de Catoira está a preparar unha programación simbólica, con pequenos eventos e aforos reducidos. Este ano a cita celebraría o seu 60 aniversario. Un total de 7 negocios hostaleiros das comarcas do Barbanza, Muros e Noia serán beneficiarios das axudas da Xunta de Galicia para a mellora dos seus equipamentos e servizos. As achegas ascenderán a uns 140.000 euros e irán destinadas, na maioría dos casos, a accións de modernización, accesibilidade e eficiencia enerxética. 7 negocios hostaleiros, 4 restaurantes e 2 aloxamentos, un deles o camping de Cabío na Pobra do Caramiñal, beneficiaránse desta convocatoria posta en marcha pola Xunta de Galicia a finais do pasado ano para financiar actuacións de mellora nos seus equipamentos e servizos. Entre os proxectos subvencionados, que acadan un importe total de 140.000 euros, inclúense proxectos de accesibilidade e supresión de barreiras arquitectónicas, melloras nas instalacións para obter certificacións de excelencia, actuacións de renovación e modernización das instalacións ou melloras na climatización. A posta en marcha desta liña de axudas enmárcase nos obxectivos da Consellería de Cultura e Turismo de favorecer a renovación e modernización dos establecementos en toda a comunidade, co obxectivo de afondar nun destino accesible de calidade. O Concello de Pontevedra aprobou esta mañá en Xunta de Goberno a concesión dunha subvención para autónomos e micropemes, en total 1.250.000 euros que estarán destinados á reactivación económica da cidade tras a crise do coronavirus. O Concello de Pontevedra lanzará unha liña de subvencións para os autónomos e micropymes valorada en 1.250.000 euros. O obxectivo complementar as axudas facilitadas por outras administracións e apostar polo futuro. Intentar que todas as actividades económicas que teñan que ver ou que teñan locales abertos ao público e que tuveron que estar pechadas durante mínimo de 15 días, etc., que poidan ter un apoio do Concello,
en relación coa súa modernización, coa súa aposta polo futuro, coa súa modernización, digitalización, mellora de accesibilidade, mellora de estética ou calquer outro tipo de cuestións que se consideren, non? Estas subvencións estarán dirixidas a todos aqueles empresarios que, tras a crise do coronavirus, queiran apostar por modernizar os seus negocios e adaptalos aos novos tempos. As axudas serán destinadas ás actuacións feitas dende o 14 de marzo ata o 30 de decembro. O porcentaxe da subvención que vamos a dar para as actuacións será dun máximo dun 70% da actuación. A máxima subvención será hasta 5.000 euros, e os proxectos que poden presentar e que poden ser susceptibles de subvención pode chegar hasta 12.000 euros. Esta liña de subvencións non é unha medida illada, senón que forma parte dun paquete de medidas que o Goberno municipal quere levar a cabo co obxectivo de reactivar a economía local. Esta medida que hoxe inicia o seu trámite non é unha medida, non é unha ocurrencia, nin é unha medida aillada, sino que forma parte dun paquete de medidas que vimos desenvolvendo dende o 14 de marzo, pero con sentidiño, como ben dixo o alcalde, con moito sentidiño, esperando un pouco cal ia a ser a evolución da situación, esperando tamén as actuacións das outras administracións que teñen, en moitos casos, moitas máis competencias que a nós, e a partir de aí complementando os aspectos donde esas axudas ou esas actuacións de outras administracións non chegan, non? A intención do Goberno municipal é sacar esta liña de subvencións canto antes e adxudicar estas axudas antes de que remate o ano. Co obxectivo de reactivar a economía local naceu hai uns meses a plataforma Ponte Lovers. Coa nova normalidade, esta iniciativa dá un paso máis para estimular o crecemento do comercio de proximidade, unha tenda online onde están rexistrados todos os produtos e servizos comerciais da cidade. A canle electrónica chamase eponte.com. Neste espazo web xestionaránse todas as vendas de forma virtual, centralizando a oferta de todos os comercios do concello e dándolles aos empresarios a posibilidade de digitalizar todas as operacións, unha nova aposta pola recuperación económica da cidade que busca facilitar e axilizar todas as transaccións entre os consumidores e os comerciantes. Todos os negocios que queiran apuntarse a esta nova plataforma poden facelo nesta web. E tamén en Vilagarcía dáse luz verde as primeiras axudas para a reactivación económica. A Xunta de Goberno Local aprobou esta mañá o primeiro paquete de achegas para amortiguar o impacto da crise da pandemia. 42 pequenos empresarios, comerciantes, hostaleiros ou autónomos beneficiaránse destas axudas. O 90% recibirán achegas de 500 euros, aínda que tamén haberá algunhas de 800 e 300. A cifra de beneficiarios aumentará nas vindeiras semanas a medida que se vayan tramitando o resto de expedientes do marco da campaña Son da Casa. Dende que se abriu o prazo de solicitude o pasado 25 de maio, o Concello rexistrou 500.000 de peticións de axudas á reactivación. O prazo continuará aberto ata o venres 26 de xuño. Recordemos que se trata de axudas directas dirixidas principalmente a PEMES, autónomos, comercio, hostalería e todo tipo de pequenos negocios do sector servizos situados en Vilagarcía. O Concello dispón dunha partida de 400.000 euros para atender as peticións. O que aínda terá que agardar a súa volta á actividade o mercado ambulante de Vilagarcía. A semana pasada, a Asociación de Praceiros anunciaba que a venda se retomaría o pasado día 20, pero finalmente o Concello decidiu pospoñer a reactivación ata novo aviso. Dende o Goberno local explicaron que están a estudar a mellor fórmula para garantir a seguridade tanto dos vendedores como dos seus clientes. Ata 200 postos participan no mercado vilagarcián, un dos máis concorridos da comarca. E as vilas van recuperando pouco a pouco a normalidade. Dende hoxe a piscina de Cambados do Complexo Deportivo do Pombal ten abertas as súas portas. O centro pechou co gallo da pandemia, pero agora recupera a actividade incorporando, como non podía ser de outro xeito, as medidas de desinfección para evitar contaxios. A piscina cambadesa do Complexo do Pombal adáptase tamén á nova normalidade. Hoxe reabriu as súas portas con colas e numerosas chamadas de persoas dispostas a retomar a actividade. Parece que a xente tiña ganas xa de recuperar a rutina da piscina, o exercicio físico. Ben, pola mañán xa hubo usuarios
E según me comentaban, o que hubo sobre todo foi moita xente que veu a preguntar, non? A informarse para ver se poden xa facer os seus abonos, renovalos e empezar a vir de forma regular. Faino, iso sí, aplicando novas medidas para garantir a seguridade sanitaria. A capacidade está limitada a un 75%. Xa na porta atopamos dúas abertas, unha de entrada e outra de saída, con indicadores no chan que nos sinalan o camiño a seguir. Hidroxeles, máscara obrigatoria e incluso unha cámara térmica que nos toma a temperatura xa no primeiro mostrador son outras das medidas. Cada persoa que pasa polo carreiro marcado de habilitación, cando a temperatura é máis elevada do normal, que pode indicar fiebre, salta unha alarma e entón se lle fai unha medición de forma manual con termómetro máis preciso. Isto é un medidor discriminatorio, discrimina as persoas con fiebre das que non o teñen e se algunha dá positivo, se lle fai unha segunda medición. Se esa segunda medición dá positivo é que ten fiebre, non indica que este enfermo deso, pero bueno, é que ten fiebre e tendo fiebre non podría entrar nas instalacións da piscina. Tería que, o recomendable sería que fose o médico. As medidas continúan na sala de máquinas, nos vestiarios e na propia piscina. Aquí o principal é manter as distancias de seguridade e o uso da máscara. Tamén, polo de momento, instalacións como as do spa permanecen pechadas. A verdade é que estamos convencidos de que é un espacio seguro. Cada vez máis estudios veñen a ratificalo de que os principais contagios son de persona a persona, en exposición directa de un enfermo con unha persona san. De todos modos, para garantizar eso, o que se está extremando as medidas de higiene e, ademais, das medidas de protección que xa falábamos, non? De distancia e de uso obrigatorio de protector buconasal. Pero tamén se extreman as medidas de limpeza, facéndoas de forma máis periódica e con produtos desinfectantes. Tanto dende o Concello como da empresa que xestiona as instalacións sinalan que durante o verán descenden os usuarios, polo que se trata dun bon momento para comezar a aplicar este tipo de medidas. Así as cousas agardan un incremento de inscricións despois de que se anunciara o peche por obras da piscina de Vilagarcía. Normalidade no primeiro día de reapertura da piscina municipal de Rianxo. Os usuarios volveron hoxe a desfrutar das instalacións despois de 3 meses pechadas ao público como consecuencia da declaración do estado de alarma pola COVID-19. A empresa B1, que xestiona o complexo, traballou arreo estas últimas semanas de cara a introducir medidas de seguridade e higiene para adaptar o centro á nova normalidade. O seu obxectivo non era outro que tratar de conseguir que os seus abonados puideran seguir desfrutando da mellor experiencia deportiva, pero sempre garantíndose todas as garantías sanitarias. O Concello de Pontevedra renovará o alumeado das parroquias de Campañó, Alba e Cerponzóns. Así o anunciou esta mañá a voceira do Goberno local. O Executivo regulará os niveis de iluminación para conseguir o maior aforro enerxético. Estamos nunha liña, e xa sabedes, importantísima neste mandato de coidado do medio ambiente a través do efecto PO2 e o efecto PO2, a parte das cuestións máis obvias, non como a compostaxe, a reducción de CO2, pois tamén ten que ver con estas cuestións, non? Reducir o consumo de enerxía eléctrica nas instalacións reformadas, regular os niveis de iluminación e contribuir ao aforro enerxético, en definitiva. O Goberno local investirá nestas parroquias máis de 1.325.000 euros, cos que se renovarán 35 cadros de mando e máis de 2.100 puntos de luz. Con estes traballos, o Concello de Pontevedra pretende conseguir un aforro enerxético do 66%. Cabe destacar que esta actuación non é a única que o Goberno municipal está a desenvolver nas parroquias. De feito, neste mandato, o Concello levou investidos 3 millóns de euros na renovación do alumeado en zonas como Ponte Sampaio, Bora ou Lourizán. Arranca a Semana do Orgullo e Pontevedra puxo hoxe en marcha a súa programación coa presentación dunha instalación artística no balcón da Casa Consistorial. O lema deste ano é o rexeitamento á plumofobia. Con este acto, o Goberno municipal inaugurou hoxe a Semana do Orgullo. A presentación desta instalación artística na Casa Consistorial de Pontevedra puxo en marcha un programa cheo de actividades lúdicas e reivindicativas. Este ano imos facer actividades que están un pouco adaptadas á situación na que nos atopamos, cumprindo sempre todas as medidas de seguridade, as medidas sanitarias que nos establecen, con moita prudencia. Mañá arrancamos con contacontos pola tarde para os nenos, ten un aforo limitado, xa que os nenos poden apuntarse no mercado, e despois tamén no mercado pola noite hai un show drag, ás 10:30.
Despois temos tamén esta semana a entrega do Premio Pinto de Maragota, que é o primeiro premio literario en materia LGTB. E despois tamén faremos o sábado no mercado outro espectáculo tamén drag, divertido, lúdico, para bailar, reír. E o do sábado será na Praza da Verdura a mediodía. O obxectivo deste ano na Semana do Orgullo é mostrar o rexeitamento de toda a cidadanía, a retrógrada expresión da plumofobia. Por iso, durante estes días, a cidade de Pontevedra encherase de plumas de cores como estas. O lema é non a plumofobia, que o que significa que todo o mundo ten dereito tamén a expresarse libremente e actuar en consecuencia como queira, non? Que nadie ten que estar condicionado por a súa forma de actuar. Ademais das actividades programadas polo Goberno Municipal, durante esta semana levarás a cabo unha importante campaña informativa e de sensibilización. Membros do Centro de Información en Diversidade e Sexualidade repartirán flyers, pulseiras e máscaras como estas para que todos os pontevedreses mostren con orgullo a bandeira LGTBI. O alcalde de Pontevedra e o concelleiro de Deportes recibiron esta mañá os xogadores do Club Badminton Rabachol. Esta visita celébrase tras o recente ascenso á División de Honra, un equipo moi novo na cidade que comezou a súa andaina no ano 2016, pero que é xa un referente neste deporte. Hai 2 tempadas o club conseguiu o ascenso á Primeira Nacional e, a pesares de non conseguir o título de Liga por 3 puntos esta tempada, o equipo conseguiu finalmente o ansiado ascenso. Os xogadores afrontan a seguinte tempada con gran incerteza, pero con moitas ganas de seguir cumprindo soños. Onte celebrouse o Día Internacional da Música e a Banda Municipal de Ribadumia non quixo deixar pasar esta data. Un ano calquera conmemoraríase cunha festa por todo o alto na Carballeira, pero neste 2020 a Covid-19 obrigounos a reinventarse. Así mudaron as actividades ao aire libre por un vídeo no que animan a gozar da música con humor. Con este vídeo despedímonos, voltamos mañá con máis actualidade. Que pasen boa noite. Sink into our seats right as they dimmed out all the lights. A technicolor world made out of music and machine. It called me to be on that screen and live inside each scene. Without a nickel to my name, hopped a bus, here I came. I could be brave or just insane, we'll have to see. 'Cause maybe in that sleepy town you'll sit one day, the lights are down, you'll see my face and think how he used to know me. I'm reaching for the heights and chasing all the lights that shine. Lights that shine, they let you down. Get up off the ground. The morning rolls around and it's another day of sun. I hear them every day, the rhythms in the canyons that'll never fade away. The ballads in the barrooms left by those who came before. They say we gotta want it more, so I bang on every door. And even when the answer's no, when my money is running low, the dusty mic and neon glow are all I need. And someday as I sing the song, a small town kid'll come along